Calquera refrán vale. O que queiran, o que máis lles guste, ou o que menos lles guste, o que queiran. Veña esas pílulas de sabiduría popular, porque o refrán non deixa de ser eso, exactamente. 981 81 90 73. Home, Isabel Agrilo, boa noite. Hare Krishna. Que tal? Krishna, Krishna. Vamos por aquí. Hare, Hare. Hare. Tal. Corten. Isabel Agrilo. Sí. Canto tempo. Moito tempo. Feliz ano novo. Feliz ano. Corten, senón é moita molestia cortar. Non querería eu. Non se debe cortar un programa de televisión en directo, pero en fin. Xa o sei. Vostede que é así como que, pero... Non quero interrumpir este remanso de paz e de amor que é o luar. Non quero... Gústache. Pero mira, ti que ves? A repartir bombonas de butano ou que? Simpática é a irmá Aitana. Simpatiquísima, verdad? Pero menos mal que veño tranquila, porque senón rompía ya Krishna tamén che digo, ¿no? Claro, e logo onde fuches? Pero no, mira, non veño a repartir bombonas de butano. Ai, vale un pouco aí. Pasei o Nadal Sí. nun retiro espiritual. Ai, un retiro espiritual. Retiro espiritual. Que ben, Onde fuches? Pois mira, pois non estades hoxe preguntando a xente polo seu refrán. Sí, refrán, sí, sabiduría popular No, queremos. Pois o meu favorito é Ano Novo, Vida Nova. Entón dixen eu, pois fora estrés, ímonos pa un retiro espiritual, imos estar relaxadiñas, fora, lonxe de todas as cousas estresantes, verdad? Pero lonxe onde? Lonxe, pois estuven na montaña sagrada do teito do mundo. O Tíbet? Foches o Tíbet? No, fun a cabeza de Manzaneda. Bueno, oye, a ver. Moi ben. Pa min o mundo acaba na agudiña, xa o Bierzo xa me parece moito extrarradio, xa non vale a Moi pena. ben. Bueno, logo de que, como era este retiro espiritual, digo? Pois mira, pois, Irmá Galloso, moi interesante. Entrei en contacto cun gurú. Un gurú que che facía unha pregunta profundísima para entrar ali no retiro espiritual. Preguntábache, trouxeche los cartos? Esa era a pregunta. Esa era a pregunta. Eu dixen que sí. Dixo, entrate pa dentro, despois, por 50 euros máis, puxo má toga e cortoume o pelo, como ves. Mira. Canto che custou o corte de pelo? No, o pelo foi gratis. Digo, tamén si me cobra por facerme isto, era para facerlle tragar a maquinilla. Pero no, isto foi gratis. Entón veño así, pois, relaxadísima. Que ben. E veño, pois, renovada por dentro. Ti sabes cando comes unha ostra que che senta mal? E que te vas pola pata abaixo, así de renovada. Bueno, eu creo que é mellor deixalo aí. Renovadísima. Limpa. Creo que é mellor deixalo aí. Bueno, moi ben, moi ben. E sabes que máis me dixo? Sí, que dixo? O gurú. O gurú. O que me dixo, que me deixou co cu torcido, podemos decir, ¿no? Sí. Díxome cousas que parecían en idiomas estranxeiros, ¿no? Ou como se fose da Illa de Arousa, unha cousa que non se comprendía. Díxome, apaga o móvil. Entonces, verdad? Dame, mira. Dixo... A ti que apagaras o móvil? Sí, de recordarlo, xa me está entrando outra vez. Dame, Aitana, faimo favor. Home, la que está enganchada... Dame unha colleja, con cariño. Ai, que apare... Hare Krishna, Hare... No, violencia non se combate con violencia. Eso me decía o gurú. Tamén che digo, se lle dabas 20 euros máis, decía o contrario. Pero sí, no. Vale. O sea que... Pero dixo que apagara o móvil. Que apagara o móvil. Que estás enganchada a redes todo o día, o teléfono. Que o apagara e máis que o metera nun saco, como o gato. Meteumo nun saco, eu quedei en shock, como cando vin a Toñito de Poi con pelo. En shock. Pero menos mal que durou pouco. O do pelo, porque o teléfono ainda non mo devolveron, Dende Nadal levas sin ver o teléfono? Levo sin ver o teléfono, sin ver internet. Nada de nada. Redes sociales, noticias, televisións, nada. Estou desconectada do mundo. Por que? Pasou algo? Bueno, en fin... Depende a quen lle pregunte. Claro, depende, exactamente. Depende. Levamos 9 días do ano, non pudo pasar moito. Bueno, diría que sí, que pasaron co... Pero bueno, en fin, xa mirará. Un pa lado charco, pa aquí do charco. Xa mirará. No, mira, tamén che digo, veño tan relaxada que non hai noticia que me poida perturbar, nin alterar. Veño tranquila, Como de non ter o teléfono, nin siquiera eso te altera. Eso... Xa lle deu outra vez. Eso está
estámoslo traballando aínda. O do teléfono. Un teléfono. Aí falta algo, coita. aí falta algo. Hare Krishna, Hare Krishna. Moi ben. Voume cagar no gurú, digo, vou meditar co gurú e despois seguime escupinche. Un pouco. Bueno. En fin, Sabela Hare Grillo, Krishna. que nos ve dun Hare retiro Krishna. espiritual. Eu creo que hai que darlle un pouco de marcha logo aquí, porque claro... Muy bien. Bueno, oye, Isabela Grillo sempre ten preocupada, ¿no? Porque antes se nos marchó... En É que Porque dicilo dicen non nada. é por aí aparece. Vamos un pouco por aí, ¿no? Eu vou tropezar coas flores. Dádelle un aplauso a ver se reacciona un poquinho e se... Este momento espiritual que está a vivir, Dios mío, querido. Non para. Afetoulle o do móvil, non sei, que este... Non yo digas, está calao, non yo digas. Que? Oe, que levas aí colgando? No, espera. A ver, quero decir, alcancei a iluminación como Rosalía, pero en pobre. Iluminada sempre fuches, a verdade. Uy, cala ti, mona. Bueno, perdón. A ver, a paz, que? Onde estaba a paz? Perdón. A veces veñenme Xa entendo. ramalazos. Arrebatos. Sí, ramalazos da antigua Sabela, sabes? Da antiga Sabela. Da antigua Sabela, Ela é pero sí. renovada hoxe. Pero que decías do móvil? Que recuperache o móvil, por fin, Home, unha cousa é estar iluminada e outra cousa é ser gilipollas. Non che parece? Ti sabes os cartos que deixei neste móvil? Non. Non sei, eu tampouco porque yo carguei a Televisión de Galicia. Sabes? Rimoción, tráfico de Carai influencias. para o retiro espiritual. Mira, unha cousa que digo eu. Dime. Se recuperache o teu teléfono, digo eu que xa saberás as novas, non? No, que pesada, que pesada. Digoche que estuve nun retiro espiritual en Cabeza de Manzaneda comendo follas de leituga carrasca que fai en Cabeza de Manzaneda, que eso era leituga iceberg, que cousa máis sosa para comela, Dios mío. Así que non sei nada. Non sei, estou igual que Pois. estaba. Así Ben che que no, digo Que? que eu, se fora ti, iría prendendo o teléfono e empezando a ler cousiñas que hai por aí, Sí. Esta xeración está perdida, Bueno, A dilo ti. Eso, home, son A desaditos. community manager, que estás todo o día aí enganchada, dilo ti. De verdad, esto, mira, temos a cabeza, sí o no, absorbida como un langostino en Noiteboa tes a cabeza. Este chisme sepárache, afástache da realidade, afástache da chapamama. A que? Da chapamama. Será da Pachamama. Eso, a Pachamama. A chapamama é o que lle digo eu a miña nai cando sale da casa. Digolle, chapamama, que che entran os ocupas, pero non. Mira, sodes moi pesados. Queredes que encenda o móvil? A ver, pois sí. Bueno, Que Unha pesados community manager que non está posto o día da actualidade, pois vai a community manager. Vou non encender, pero xa verás que non pasou nada porque no Nadal todo o mundo sabe que non pasa nada no Nadal. Vou non de encender. nada. Acende. A ver. Que pasa? Acabou o mundo? Que pasa? Ui, espera. non dá feito a pantalla, Ui. Mi madriña, que Vaya tralla aí, pero todo isto, pero que todo. Bueno, pois eso Pero que... pasou todo, pasou isto. Sí. Xa che decíamos que algo pasara así. Foi un 9 días Nadal... moi aproveitados, moi aproveitados. Foi un Nadal movidiño, poderíamos dicir, non? Movidiño, no, o da berenguela tamén pasou. Todo pasou. Movidiño é o combo dominicano, isto é outro nivel, de verdade, vai me dar un aire. De feito, está me dando un... Recollédeme que me cae aire. Que me está dando aire, Claro que... Botádenos unha man aí, por favor. Hare Botádenos unha man, sí. Krishna. Botadme unha man. Sí, Hare sí. Krishna. Claro, no... Non contaba ¿En qué me estoy contando. apoyando? Ay, Atendede aí. Sí, xa quedou eu Dade un cala, aplauso, porque- por favor, a ver se reacciona. Dame. Bueno, vamos a presentación Gracias. do xurado desta noite que completa xunto. A ver, a Grillo sempre ten preocupada, ¿no? Porque antes se nos marchó. En corte. É que Porque dicilo dicen non é nada. por aí Vamos aparece. un pouco por aí, ¿no? Krishna. Eu vou tropezar coas flores. Dádelle un aplauso a ver se reacciona un poquinho e se... Este momento espiritual que está a vivir, Dios mío, querido. Non para. Afetoulle o do móvil, non sei, que este... Non yo digas, está calao, non yo digas. Que? Oe, que levas aí colgando? No, espera. A ver, quero decir, alcancei a iluminación como Sí. Rosalía, pero en pobre. Iluminada sempre fuches, a verdade. Uy, cala ti, mona. Bueno, perdón. A ver, a paz, que? Onde estaba a paz? Perdón. A veces veñenme Xa entendo. Arrebatos. Sí, ramalazos da antigua Sabela, sabes? Da antiga Sabela. Da antigua Sabela, Ela pero é sí. renovada hoxe.
Pero que decías do móvil? Que recuperache o móvil, por fin, Home, unha cousa é estar iluminada e outra cousa é ser gilipollas. Non che parece? Ti sabes os cartos que deixei neste móvil? No. Non sei, eu tampouco porque yo carguei a Televisión de Galicia, sabes? Remoción, tráfico de Carai influencias. para o retiro espiritual. Mira, unha cousa que digo eu. Dime. Se recuperache o teu teléfono, digo eu que xa saberás as novas, non? No, que pesada, que pesada. Digoche que estuve nun retiro espiritual en Cabeza de Manzaneda comendo follas de leituga carrasca que fai en Cabeza de Manzaneda, que eso era leituga iceberg, que cousa máis sosa para comela, Dios mío. Así que non sei nada, non sei, estou igual que Pois. estaba. Así Ben che que no, digo Que? que eu, se fora ti, iría prendendo o teléfono e empezando a ler cousiñas que hai por aí, Sí. Esta xeración está perdida, Bueno, home, Dilo pero- ti. Eso, home, sodes A adictos. community manager, que estás todo o día aí enganchada, dilo ti. De verdad, esto, mira, tenvos a cabeza, sí o no, absorbida como un langostino en Noiteboa tes a cabeza. Este chisme sepárache, afástache da realidade, afástache da chapamama. A que? Da chapamama. Será da Pachamama. Pachamama. Eso, a Pachamama. Eso, Igual. a Chapamama é o que lle digo eu a miña nai cando sale da casa. Digolle, Chapamama, que che entran os ocupas, pero non. Mira, sodes moi pesados. Queredes que encenda o móvil? A ver, pois sí. Bueno, Que Unha pesados community manager que non está posto o día da actualidade, pois vai a community manager. Vou non encender, pero xa verás que non pasou nada porque no Nadal todo o mundo sabe que non pasa nada no Nadal. Nada Vou non de encender. nada. Acende, acende. A ver. Que pasa? Acabou o mundo? Que pasa? Ui, espera. non dá feito a pantalla, Ui. Mi madriña, que Vaya tralla aí, pero todo isto, pero que todo. Bueno, pois eso Pero que... pasou todo, pasou isto. Sí. Xa che decíamos que algo pasara así. Foi un 9 días Nadal... moi bueno, aproveitados, moi aproveitados. foi un Nadal movidiño, poderíamos dicir, non? Movidiño, no, o da berenguela tamén pasou. Todo pasou. Movidiño é o combo dominicano, isto é outro nivel, de verdade, vai me dar un aire. De feito, está me dando un... Recollédeme que me cae aire. Que me está dando aire, Claro que... Botádenos unha man aí, por favor. Hare Botádenos unha man, sí. Krishna, botadme unha man. Sí, Hare sí, sí. Krishna. Claro, no, Ui, non contaba ¿en con que me estou tanto. apoyando? Ay, Atendede aí, Sí, sí, xa quedou eu dadlle un cagala, aplauso, porque- por favor, a ver se reacciona. Dame. Bueno, e vamos á presentación Gracias. do xurado desta noite que completa